Somos os nenos de 5 anos do cruceiro de Canido. Os queremos enseñarvos las árbores de noso cole. Carmen, de que árbol vamos a falar ahora? De que árbore? Carballo. Bueno, Carmen, e no cole, ti sabes cantos carballos hai? 2. E onde están? No patio de infantil ou no patio de primaria? No patio de primaria. E ti sabes donde? Nos poderías decir donde están? Están al lado de la entrada del colegio, al lado del parque de primaria. Ah, das escaleiras que baixan ao pabellón están ali? Moi ben. Hola, Anxo. Mira, estábamos falando dos carballos. Como son os carballos do noso cole? Son moi altos ou baixiños? Como son? Moi altos. Entón, que terá poucos anos ou moitos anos? Moitos. Mira, e a súa copa de que ten forma? De que ten forma a copa? De esfera, moi ben. Agora vamos falar do tronco do carballo. O tronco ten follas por abaixo? No. E como é? Grueso, pequeño. É pequeno, moi ben. E a súa cortiza, sabes de que color é? Marrón. Marrón, moi ben. E a que parece que está moi que? Moi rota, verdad? É un tipo de cortiza moi rota, moi ben. Vale. Hola, Marco. Sabes como son as follas dos carballos? Simple e ancha, verdad? E de que cor é? De que cor é a folla do carballo? Verde, moi ben. E os seus bordes da folla como son? En forma de que? De nube, sabes como se chamaban? Lobulados. Tiñan un nome moi difícil, moi difícil. Marco, as follas do carballo no outono, que lles pasa? Se cae. E entonces te acordas como se chamaban as follas cando caían? Eses árbores como se chamaban? Árbores de folla? Caduca. Hola, tía, ti sabes como se chama o froito do carballo? Landra. Landra, mira. E quen come as landras? Os xabarís e os esquíos. Ai, os esquíos tamén, que ricas están. E nós comemos landras? No. No, nós non. E mira, as landras que son un froito seco ou un froito carnoso? Seco. Seco, porque non tiña auga. Sí. Moi ben. Hola, Martina. Ti sabes para que serve a madeira do carballo? Sí. E para que? Para facer barcos e para facer mobles. Mobles. E algún animal fai ali algo nos carballos? Sí. Que hacen? Que fan ali nos carballos? Nidos. Nidos. E conoces algún paxaro que faiga o seu nido ali? O seu niño? Cal? A pega. Ah, moi ben. Gracias, Martina.